chega o final. Isto xa vai rematar. Pouco falta para que sexa unha. Por iso acabamos facendo esta gran reunión, destrozando entre todos a canción. Dame igual coller un papel da urna que escribir un sketch moi millennial. Porque non Era un programa. E por que non que podías escoitar de madrugada. Ou tamén no podcast, se tiñas internet, ou puñas o videocast pra podelo ver. Vamos! Houbo duelos, a morte en Bangkok, con agasallos que eran do peor. Inmersión milenial, ás veces non entrou. Eu sei que era toda o culpa do director. E por que non? Era un programa. E por que non que podías escoitar de madrugada. Tamén no podcast, se tiñas internet, ou puñas o videocast pa podelo ver. Cuidado. É que vou facer agora a estas horas. Se de domingo a luns non teño programa. Tranquilidade, algo se nos vai a correr. Pensa que siempre nos quedará internet. Era un programa que era ayudo. Que no se lo quedan indios. Moitas grazas, e por que non, moitas grazas, amigos.